Bueno, boas noites a todas e a todos. Vamos dar inicio ao pleno en primeira convocatoria o 23 de novembro de 2023 ás 20 horas. O primer punto do orden do día é o expediente 3859/2023. A aprobación inicial se procede ao ditamen sobre o Plan de Mobilidade Urbana Sostible, PEMUS, do Concello de Boiro. Primer turno de intervención. Señora Dos Torrado, ¿no? Sí, segundo. Sí, no está. Bueno, sí, disculpar, que non se me olvidaba. Disculpar ao concelleiro que non pode asistir no día de hoxe, a Roberto. Primer turno. Sí, ten a palabra, señor Ceus. Ben, boas noites. Neste primeiro punto deste pleno temos unha aprobación inicial do ditame sobre o Plan de Mobilidade Urbano Sostible. É un documento de carácter técnico que está redactado por un equipo especialista despois da correspondente contratación pública, que parte das características de mobilidade do noso municipio. Como digo, é un plan, un documento que define a mobilidade da nosa sociedade, da nosa economía, das nosas características que nos distinguen do resto de municipios e de territorios. Ante a pregunta de para que sirve, temos dúas respostas, entre outras moitas máis, pero dúas principais. En primeiro lugar, para realizar unha correcta planificación dos servicios e garantir o acceso e a accesibilidade a centros de traballo, a centros administrativos, comerciais e a industria. E, en segundo lugar, especialmente, achegar maior puntuación e poder concurrir a subvencións de carácter especialmente europeo e seguir tamén a estela de outros municipios, como pode ser o Concello de Ribeira. No Concello de Ribeira, o ano pasado, no pleno de febreiro do ano 2022, falaban especificamente, centrábanse moito en este punto, en que un plan de mobilidade sostible é propicio para poder concurrir a novas líneas de subvencións ou subvencións que xa existindo requiren este tipo de documentos. Cuestión semillante, por exemplo, facendo memoria a do PACES, o Concello de Boiro ten un propio PACES que aprobamos en este pleno, e este ano xa subvencións ordinarias da Xunta de Galicia concretaban que as únicas líneas de actuación a financiar eran especificamente as líneas que tivéramos especificadas no noso PACES. É un exemplo logo desas modificacións que se están realizando nas distintas convocatorias de a nivel autonómico, estatal e europeo a hora de poseer ter diferentes documentos que promovan especialmente, evidentemente, a sustentabilidade e a mobilidade sostible. Como xa digo, é unha estrategia que debemos ir ampliando progresivamente, dadas as características urbanas, morfolóxicas, físicas e económicas do noso municipio, que realiza unha planificación dos servicios, dos medios de transporte e das infraestructuras. E, ademais, achega unha información que é importante, como xa digo, para ordenar e conquerir unha mellora na nosa economía. En resumen, este plan de mobilidade achega información e actuacións para reducir a contaminación e as emisións e busca promover modos de transporte máis limpos e eficientes. Fai propostas para solucionar determinados puntos de conflicto e aliviar certos lugares onde hai unha congestión do tráfico e, especialmente, impulsar a economía local e garantir a accesibilidade á industria, facendo as primeiras propostas para impulsar novos modelos de economía sustentable e, como xa digo, garantir a accesibilidade á industria, aos centros de servicios e aos centros económicos de poboación. Gracias, señor Teus. Segundo turno de intervención, señoradores, ten a palabra. Boa tarde a todas e a todos. Pois, efectivamente, eu comparto que este documento é un documento vital e importante para o desenvolvemento do pobo de Boiro, porque precisamente recolle cuestións fundamentais para convertir a Boiro nunha cidade do futuro, unha vila que queremos que sexa a todos e accesible a todos e a todas, e ademais porque incluso en este documento que, como vedes nos expedientes, iniciou unha etapa na que eu formaba parte do equipo de goberno, en concreto
na área de deportes Funcan de levar a cabo proxectos ou iniciar proxectos de mobilidade sostible a través de mobilidade do uso da bicicleta e en este documento se reflite claramente os proxectos que se desenvolveron durante a miña etapa como concelleira de deportes, como pode ser a conexión do carril bici existente co centro urbano de Boiro, como pode ser o proxecto que se redactou do carril bici para Escarabote ou o traballo que se desenvolveu do carril bici para Cabo de Cruz. Dito isto, é importante que este neste documento, non só para conseguir subvencións, que se axuda para eso, pois fantástico, pero senón para definir e desenvolver as políticas de mobilidade sostible do noso Concello. Por iso, evidentemente, e por coherencia, evidentemente, porque tamén formei parte do documento cos proxectos que impulsei cando tiña responsabilidades na materia, pois evidentemente o meu apoio e o meu voto vai ser favorable para que se continue con esa senda, que non só quede en papel, sino que despois se executen todas estas actuacións como veño exixindo e seguiré exixindo durante toda esta legislatura. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Dores. Señora Raquel, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Moi boa tarde. Ben, así de entrada, sorprende que un plan de mobilidade sostible, pois, cando menos resulta contradictorio con todas as actuacións que ten feito este goberno en Boiro, sobre todo no centro urbano. Priorizar o coche sobre o peatón, priorizar o coche particular sobre o transporte colectivo, priorizar os embotellamentos e aparcadoiros sobre a seguridade viaria, permiten que unha área comercial teña a saída de vehículos a unha rúa principal que provoca atascos e agora no plan contemplan un custo de uns 10.000 euros para medidas de descongestión viaria. Pois como é unha plataforma para compartir vehículos, sí, todo moi coherente. Primeiro enchen o centro urbano de vehículos e agora estiman 20.000 euros en instalar nesta zona, no que é o centro, uns elementos de control do tráfico como semáforos para mellorar as condicións de seguridade. En definitiva, este plan de mobilidade sostible choca co seu modelo de xestión neste sentido e o que nos leva a pensar que vostedes non creen neste plan. É un plan que sí que ten boa intención, está chea de desideratos, pero para vostedes este plan responde á segunda resposta que nos daba o señor Treus cando nos dicía para que sirve, e dounos dúas respostas. Pois a este goberno este plan sirvelle nada máis e nada menos como requisito para poder cobrar as subvencións das diferentes administracións. Xa digo, trátase dun documento cheo de desideratos e boas intencións e como se trata dunha aprobación inicial que ten que ir á exposición pública, pois ímonos a abster hoxe. Grazas. Moitas gracias, señora Suárez. Señor García Díaz, ten a palabra. Sí, moitas gracias, presidente. Boas noites. Nós imos a votar en contra porque é un documento que non foi elaborado ca participación do Partido Popular, entonces, como se comprenderá, non o imos a apoiar. Esta é a aprobación inicial e veremos de ser partícipes cas alegacións correspondentes. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, pois pasamos á votación deste punto número 1 do orden do día. Votos a favor. Perdón, ten a palabra, señor Treus, perdón. Para dar resposta ao que se viña falando, moi brevemente, cando fala a portavoz do BNG de que contradí o que se está facendo, se o le con detenimento, ve, por exemplo, que as ocupacións, o porcentaxe de ocupación na avenida de Constitución, por exemplo, tanto en zona branca como en azul, é insuficiente. Bueno, ten unhas características xeomorfolóxicas, naturais, de poboación e de infraestructura características. Temos 3 grandes núcleos e hai unha cousa moi importante, que temos que garantir a accesibilidade e especialmente das zonas rurais e de outros núcleos ao centro, porque principalmente esa zona máis de servicios, e ao mesmo tempo garantir a chegada ás zonas industriais, seos nos determinados portos ou polígonos industriais, dos traballadores. Faime gracia que a portavoz do BNG fale do que se leva facendo, porque o que se intentou facer foi promover a economía e promover os accesos, sea que a ampliación dos carriles bicis, sea
co fomento que intentamos e o seguiremos intentando ampliar as zonas azuis e para residentes con diferentes tempos, zonas de carga e descarga e zonas de estacionamento reducido e todas as demais desas ordenanzas de circulación que trouxemos a este pleno e que entendo e espero que fora por motivos políticos votaron en contra. E tamén me fai gracia, porque no propio plan fala, por exemplo, e estou recordando nalgún pleno onde a portavoz do BNG facía mención a de que no carril bici non pasa nadie, que non pasaba nadie. Pois o que di este plan, por exemplo, o que fala é de que efectivamente ten unha... Antes vino e agora xa non vexo. Non decía que está masificado, decía que os carriles bicis que non o vexo, vou tirar de memoria, decía que ten un uso maioritariamente recreativo, efectivamente, que teñen un uso, por tanto, vale, e que teñen moitísimo potencial a desenvolver para parroquias como Escarabote, Lampón, para núcleos como Escarabote de parroquia de Lampón, para Cabo de Cruz, para a parroquia do Castro ou a Banqueiro. Esas son as cuestións que fala do plan. Evidentemente, a actuación fala de bastantes, de amplias, é un plan ambicioso, como todos os que intentamos facer, pero desde logo que reflicte as características de Boiro. Que o mellor o BNG non as quere ver, pero que as reflicte. E simplemente para facer especificación, agora mesmo ca aprobación desto pasa unha aprobación inicial, damos un período de exposición pública, pero recordo tamén que hubo un período bastante amplio de achegas por parte de enquisas. E gustaríame tamén especificar que ese tipo de documentos non son documentos que, desde logo, exista unha normativa específica pola cal teñan que vir aprobados ao pleno da corporación. Poderíanse aprobar por decreto ou xunta de goberno, pero entendemos tamén que é un exercicio de transparencia e de elevar de categoría este tipo de documentos, como poden ser un plan de igualdade ou un plan de normalización lingüística, que se damos categoría e importancia á hora de elevalos ao pleno e, evidentemente, unha propia participación á hora de poder debatilos e traballalos e darlle todos os procesos de alegacións e de aportacións. Nada máis. Moitas gracias, señor Treus. Venga, corto. Gracias. Quero agradecerlle ao señor Treus a exposición que acaba de facer sobre este plan e agora xa me quedou moito máis claro. E agora sí que lle vexo a lógica. Primeiro atascan e despois desatascan. Gracias. Nada, gracias a usted. Muy bien, vamos a pasar á votación deste primer punto de orden do día. Votos a favor. 9 votos a favor, votos en contra. 8 máis 9. Votos en contra. 5. Abstencións, 2 abstencións, polo cal queda aprobado este punto número 1 do orden do día. Moitas gracias. Segundo punto do orden do día, o expediente 5566/2023, aprobación inicial se procede do ditamen sobre a modificación da ordenanza fiscal número 12, reguladora da tasa polo servicio de cementerios. Primer turno de intervención. Señor Ruiz, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Boas tardes a todas e a todos. Preténdese a aprobación inicial da modificación puntual da ordenanza fiscal número 12, reguladora do servicio que se presta no cemiterio. Unha tasa esta que a súa última modificación é de novembro do 2009, fai agora 14 anos exactamente, o que ven a indicar que está totalmente desactualizada. No estudio que acompaña esta modificación, aparecen os datos do ano pasado, do ano 22, onde se indica que o custe que tuvo ese servicio e os ingresos que se tuveron por el non cubren nin o 50% do mesmo. Entonces, está ben claro que non está actualizado, está desactualizado e o que temos que facer é modificalo para poñelo ao día de hoxe. Moi ben, moitas gracias. Segundo turno de intervención. Sí. Ten a palabra a señora Dores Torrado. Sí, isto podría ser razonable sempre cando, se fixeran os deberes dende o goberno municipal, non? Pero sí que é certo que vexo, non van a contar, evidentemente, neste punto de orden do día co noso voto favorable, vexo máis preocupación por parte do goberno de
que aos veciños e as veciñas do noso concello lle coste máis enterrar a un familiar que por desgraza fora fallecido que en dar o servicio, por exemplo, o servicio de enterramento que leva meses sin estar prestándose por a consecuencia dunha situación de vacante por interinidade, vacante por enfermidade. Eu creo que o importante sería primeiro dar o servicio, resolver, buscar a fórmula de cubrir esa necesidade de persoal nesa área prioritaria importante para os veciños e as veciñas do noso concello, e unha vez que arreglen ese problema, despois veñan aquí a decir que non lles chegan os cartos para poder facer e prestar o servicio e que teñan que subir o coste a veciñanza por enterrar aos seus familiares. Non, eu creo que o primeiro que hai que facer é eso, é dar unha resposta, porque levan meses sin ese servicio, e iso creo que é o primeiro que hai que facer antes de irlle aos bolsillos dos veciños e das veciñas para cobrarlle unha taxa polo fallecemento ou polo enterramento dos seus familiares. Señora Torrado, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Nada, boas tardes a todas e a todos. Sin recurrir así a populismos, simplemente queremos dar un poquinho de conxetura ao noso voto, que vai a ser en contra, xa o adiantamos. Básicamente é unha cuestión de números. A chega que nos pasaron, pasousenos un relatorio do que é o custo do servicio. Entendemos que calquer servicio público que se dá aos cidadáns de Boiro neste sentido, non é a tasa que se cobra, por iso non ten que cubrir o servicio. Iso é o que nós entendemos por servicio público, porque senón de pouco serviría ter que pagar o servicio público que nos dá o Sergas, por exemplo, por un médico, se temos que pagar esa tasa, botémoslle contas, non daríamos feito. Pero é máis, se botamos contas, o señor Ruiz dixo que a última revisión foi no 2009, nos botamos contas hacia atrás e chegamos hasta o momento da publicación desta tasa, foi no ano 95, e ainda así, facendo o cálculo sobre o IPC, vamos, que a subida está por riba casi do 150%. Pensamos que é un abuso. Vamos, que pasar dun cobro que está actualmente en 37,87 aos custos por servicio que se están expoñendo agora mesmo en exhumación, inhumación e outros conceptos que se están aquí especificando, de 100, 90, 120 euros, parecenos unha subida excesiva. Nada máis, nós vamos sempre a premiar o servicio público e que as tasas de servicio público sean coherentes e sean igualitarias para todos os cidadáns. Gracias. Moitas gracias. Señor García Díaz, ten a palabra. Sí, moitas gracias, señor presidente. Pois nada, parece que ha habido un cambio de opinión desde o mes de maio, non? No mes de maio, en plena campaña electoral, se hablaba de que este goberno non iba a subir as tasas ni os impostos. E xa nas primeiras de cambios temos a primeira, non? Isto podría ser posible se acabaran de chegar ao goberno e se encontraran un burato. Bueno, burato teñen, pero se encontraran un burato e teñan que retomar, incrementar a mellor algunos impuestos ou algunas tasas, pois aún tendría un pase. Pero bueno, levan 4 anos e se dan conta ahora de que este servicio é deficitario. Pero bueno, como ustedes xa saben, os socialistas teñen dereito a cambiar de opinión. Miren, esta tasa tiña un precio único para la exhumación e la inhumación de 37,87 e ahora pasa a dividirla en tres, en exhumación a 100 euros, inhumación a 90 euros, inhumación con nicho ocupado a 120, lo que supone en el caso de la exhumación un incremento del 164%, en la inhumación el 137,6% y la inhumación con nicho ocupado del 216%. Miren, supoño que este é a primeira, porque se o argumentario é que non cubre o servicio, o seguinte que vendrá será a auga, e despois nos que gobernamos e desde a Xunta se nos pedía que se metera a tasa de depuración, a cal nos negamos a incrementar, que en outros concellos se mete a tasa de depuración
polo tema do alcantarillado, e despois vendrá o lixo tamén, porque tampouco cubre o servicio. Pois, xa digo, sempre hai dereito ao cambio de opinión. Nos, lógicamente, non vamos a votar a favor, e, como dixo algunha compañeira de outro grupo, a veces os gastos sociales tamén están en que cos fondos municipais non o gasto social son outras cousas, para axudar a que os veciños estes servicios lle sean o máis levables posible. E mire, parece que nos olvidan dos boirenses incluso de mortos, non? Porque hasta de mortos lle van a man o bolsillo para quitarlle cartos. Nada máis, moitas gracias. Muchas gracias. Señor Ruiz, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Gracias, señora Patricia, por non tirar de populismo. Gracias. Gracias. Eso primeiro. Segundo, señora Dores, pensei que non se iba a atrever. Ao final, bueno, costoulle, pero sí, está de baixa o enterrador, efectivamente. E non temos unha lista para tirar de outro, de momento. De momento non temos outra lista. Costoulle o traballo dicilo, non sabía como encaixalo moi ben. Ao final dixo, efectivamente, está de baixa. Está de baixa, estamos vendo como podemos solventar esa situación. Bien. Eso non ten nada que ver cos custes que ten este servicio, pero sí, está de baixo o enterrador, efectivamente. A situación, o Partido Popular fala da subida de que non subimos impostos nin tasas, bueno, eles tampouco a subiron, bueno, cobraron o IBI 2 veces nun ano, modificaron as tasas que lle viñeron en gana, bueno, fixeron unha serie de modificacións necesarias para que isto siga funcionando. Bien. A situación que se dá con esta tasa como con outras que efectivamente vamos a revisar, porque hai que revisar, porque ao final, cando o gasoil se pon a 150 e a 160, ou te adaptas e lle botas gasoil ou vas a andar, unha de dúas, e cando a luz se pon ao doble do custo que tiña antes, ou apagas a iluminación pública, unha de dúas, ou te adaptas ou deixas de prestar servicios. E o que estamos facendo aquí é adaptándonos. Por que nos adaptamos? Adaptámonos porque, gracias a Deus, eu fai uns anos, xa bastantes, que non teño que enterrar a ninguén. Pero cos meus impostos tuveronse que cubrir esos custos que non se cubren do 50% que quen fixo sí uso dese servicio. E como a min, o resto dos veciños deste concello. A tasa é ese tributo que se paga polo servicio que se presta de forma individual para sacar un proveito de forma individual. De forma individual. Bueno, eu creo que non é tan grave que o resto de veciños deste concello, cada un que fai uso dese servicio, afronte os custos. Custos que non nos inventamos. Aquí hai un informe técnico, económico, que fai unha valoración. Vexo que ningún dos que me precederon na palabra fixo ningún tipo de mención a como estaba elaborado este informe, sinal de que está ben feito, e que presenta uns custos reales a día de hoxe, que foi o que se lle pideu a señora tesorera, que foi quen o fixo, os custos reais do servicio a día de hoxe. O que estamos cubrindo é casi o custo real, non chegamos a cubrir o custo real. Non chegamos a cubrilo. E está aí, o sea, teñen os datos vostedes, saben, igual que a min que teñen todos os datos. Intentamos, adaptarnos para que isto siga funcionando. Hai que revisar as tasas? Pois sí, hai que revisar as tasas. Sobre todo esta que leva, pois, bueno, do 95 inicialmente, desde o 2009 sin modificar, bueno, esta, digamos, que era exagerado. Porque non, repito, o ano pasado, o ano 22, non se chegou a cubrir o 50%, o sea, non chegamos ao 50% do custe real desta tasa. Entonces, bueno, si temos que adaptarnos e aquel que faga uso da misma, pois ten que pagar por o servicio que se está a prestar. Moitas gracias, señor Ruiz. Pasamos á votación deste punto número 2 do orden do día. Votos a favor? 8 votos a favor. Votos en contra? 8 votos en contra, polo cal temos que volver a facer a votación. Votos a favor? 8 votos a favor. Votos en contra? 8. Entonces, voto de calidad do alcalde, polo cal queda aprobada este punto número 2 do orden do día. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 3, expediente 3899/2023, aprobación inicial se procede do ditame sobre a modificación do regulamento de funcionamento do Servicio de Axudas Técnicas. Primer turno de intervención. Sí, ten a palabra, señora Dores Torrado.
Sí, bueno, Partido Socialista Obrero Español en estado puro. Volvemos a falar de tasas, niveles, volver a equilibrar. Sabe o que é unha tasa e o que supón para o servicio público que é unha tasa dun servicio público? Creo que non o sabe, señor Luís. Señor Destorrador, ciñes o punto. No, claro. Ciñes o punto, por favor. No, ciñes o punto. Sí, bueno. Ciñes o punto. Eu falo do que no meu turno de palabra do que considere oportuno. O que pasa que lles fastidia, a vostedes lles fastidia que efectivamente pois sexan quen de cambiar de torno sempre que consideren oportuno, non? E se olvidan a representación do que se supón que é o socialismo. Pero dito isto, en relación á proposta que se trae a este pleno, entendo que é un documento de carácter técnico, de gestión do propio Departamento de Servicios Sociais, e ao igual que tamén é un servicio público, os servicios sociais, igual tamén van a pensar que no futuro todo poda valer para subir sin prestar ni siquiera el servicio. Curioso escoitar dun socialista que se este insinuando algo dunha baixa laboral dun traballador municipal. O que hai que facer é gestión, dotar de servicios, e para cobrar un servicio hai que prestalo. E para prestalo é necesario personal municipal. E se hai situacións de gravidade ou situacións de baixas laborais, o que hai que facer é cubrir o servicio. Gestión. Realizou, moitas gracias. Segundo turno, perdón, primer turno, ¿no? Sí, primer turno, tenga palabra. Sí, muchas gracias. En este tema de la ordenanza nosotros vamos a absternos, pero bueno, quería contestar yo, señor Ruiz, con cariño, porque dixo unha pequena mentira. Bueno, tuvo un cambio de opinión, se sabe, non? Mire, o IBI non se cobrou 2 veces o mesmo ano. Cobrouse en noviembre, o dese ano, e cobrouse despois en marzo. Adiantouse o cobro, e púxose en 3 veces sin intereses. Pero vino un gobierno despois de nosotros, que se queixaba daquela, e puxo unha voz en alto de que estaba mal feito eso, e despois de 4 anos non o cambiou. Por qué? Porque se deron conta de que axudaba a non pagar intereses de pólizas de crédito, que por eso se fixo cos informes de tesorería tamén, que usted o sabe, daquela, que estaba aquí, se aforraban intereses das pólizas que había que pedir, porque se cobraba, a final, o gran ingreso do Concello, que era o IBI, e supoñía unha axuda aos veciños porque podían pagar os recibos en 3 veces sin intereses, como se sigue pagando ahora mismo, verdad? Entonces, pero non cobramos o impuesto 2 veces o mismo ano. Moitas gracias. Moitas gracias. Señor Treus, primer turno de intervención, ten a palabra. Este terceiro punto é relativo á modificación do regulamento de axudas técnicas. E primeiro quero facer unha aclaración. En este Concello temos un regulamento de axudas técnicas. As axudas técnicas son aqueles elementos que podemos coñecer todos como camas articuladas, como grúas ou como outro tipo de elementos menos conocidos que prestamos, entre comillas, ás familias, cedemos o seu uso para as familias con persoas dependentes ao seu cargo. É certo que no ano 2016 modifícase un regulamento antigo para dar solución a un problema moi determinado que existía en este Concello e nace esta modificación daquela época de regulamento de axudas técnicas, que é un documento que é moi técnico, como dixo a compañera Dores, que funciona, que é bo, pero desde logo temos que ir modificando derivado do aumento progresivo de axudas técnicas, da disponibilidade que hai na actualidade, derivado de determinadas circunstancias e especificacións que se viñeron dando ao longo do tempo para non evitar ambigüedades, non? E desde logo tamén enmarcado dentro dese proceso natural que xa se viñeron dando de revisión da normativa. En este caso realizamos varias definicións, modificacións en definicións en cuestións moi específicas, como poden ser, definimos un poquinho máis o que entendemos como axuda técnica, que é unha unidade de convivencia. Especificamos que, evidentemente, aquelas persoas que teñan unha cesión dunha axuda técnica polo Concello de Boiro e se muden a outro municipio non se poden marchar con esa axuda técnica, teñen que devolvela.
falamos de réximens, falamos de determinadas cuestións de que si un elemento se estropea, ten algún problema, quen o arranxa, quen non, que daba lugar a certas ambigüidades. Eliminamos a fianza por ser un trámite innecesario, relativamente sensible cas familias, derivado de unha fianza de 50 euros nunha axuda técnica que pode valer mínimo de 1.000, non ten moito sentido, porque non supón nada. Supón de feito que haxa máis documentos, máis burocracia e tardemos máis en dalas, porque se unha familia non realiza a solicitude, ten a disposición unha axuda técnica, pero non realiza ese pago, non podemos concedela. Por lo tanto, eliminar ese punto intermedio supón axilizar todos os trámites e, como xa digo, ademais deso, definir determinadas situacións novas. En general, en resumen, podemos decir que é eso, definir as situacións para evitar ambigüidades e axilizar un poquitiño máis os trámites para axudar ás persoas con familias dependentes e o que a min, desde logo, me parece máis importante é que definimos novos elementos. A día de hoxe, gracias á tecnoloxía, xa non só hai camas e grúas, sino que hai un montón máis de axudas tanto domésticas como exteriores e, polo tanto, o que facemos é definir a futuro que podemos prestalas, digamos, non? E iso, desde logo, hai que agradecer tamén a subvención do post adicional que levamos recibindo desde a COVID, o post adicional de servicios sociais, é unha subvención que está dando, xa digo, desde a pandemia, a Deputación Provincial, e que nos foi permitindo adquirir novas axudas técnicas. As axudas técnicas son relativamente caras, vale, son moi caras para as familias. Se é caro para unha entidade local, imaginadevos para as familias, non? Entonces, o que a mí me parece máis importante é tamén que abrimos esa man para non só ter grúas, andadores, barandillas e camas articuladas, sino todo un conxunto de prestacións e sistemas que, desde logo, van a mellorar a calidade de vida dos nosos veciños dependentes e das súas familias. Muchas gracias, señor Treus. Segundo turno de intervención. No, pasamos a votación, entonces. Votos a favor deste punto número 3. 8 votos a favor. Votos en contra. Abstencións. 8 abstencións, polo cal queda aprobado este punto número 3 do orden do día. Moitas gracias. Punto número 4 do orden do día é o expediente 4153/2023. Aprobación inicialmente se procede ao ditame sobre a ordenanza municipal reguladora de estacionamento e pernota das autocaravanas, vehículos camper e caravanas no Concello de Boiro. Primer turno de intervención. ¿No? Luis. Sí. Señor Ruiz, ten a palabra. Ben, aprobación inicial tamén sobre esta ordenanza reguladora, vale, por o estacionamento e pernocta dentro do ámbito do Concello de Boiro de vehículos camper, autocaravanas e caravanas. Bueno, a raíz da pandemia do COVID-19, pois ampliouse enormemente o uso deste tipo de vehículos para o turismo, non? E nos fomos tamén, non hai máis que ver o aparcamento que temos ali en Praia Xardíns, fomos coñecedores tamén do impulso que tuvo este tipo de turismo. Daquela foi a FEGAMA que se puxo en contacto cos concellos e que lle dou unha ordenanza marco para que, bueno, para axudarlles a poñelas en marcha e recomendando tamén o facelo, non? E nos o que traemos aquí é a aprobación inicial desta ordenanza para eso, para ordenar un pouco o uso do espacio de estacionamento para este tipo de vehículos e que isto non produza abuso, non? Isto se trouxo xa en agosto do ano pasado e agora se volve a traer con unha pequeniña modificación e esperemos que desta vez sale adiante. Moitas gracias, señor Ruiz. Segundo turno de intervención. No, pasamos á votación deste punto. Sí. Sí, pois ten a palabra. Gracias, señor presidente. Desculpa que estaba... Sí, eu quero dicir que, efectivamente, como di o señor Ruiz, esta ordenanza xa veu a pleno fai uns meses e eu quero recordar que no BNG no seu día votamos en contra porque entendemos que, primeiro, non era necesaria e isto viña como consecuencia de que a ordenanza non concretaba nada, concretaba moi pouco para o noso municipio. Era unha copia e pega da proposta que facía a FEGAM. Agora volve a ir a pleno, preséntase igual, salvo un pequeno matiz, igual que a que se presentou fai uns meses,
non regula nada no noso municipio, nada en concreto. De feito, das propostas que recolle, a maioría dos elementos que regula pois xa veñen contempladas nas normas de tráfico. Non especifica siquera cales van a ser as zonas de estacionamento deses vehículos, non fala de lugares concretos, e fálanos tamén de unha taxa que se establecerá na ordenanza fiscal, pero non nos dá a cuantía, nin siquera unha estimación. Entón, podemos correr risco tamén de que pase como a taxa do cementerio, non sabemos se vai a estar actualizada ou se vai a estar por a baixa. Por coherencia, non nos parecía necesaria no seu día por como pouco que concretaba e polo que pouco axudaba no noso Concello, e hoxe tamén imos votar en contra. Grazas. Moitas gracias. Señor García Díaz, ten a palabra. Sí, dígame. Muchas gracias, señor presidente. Bueno, eu preguntei nas comisións informativas a Luís o tema... Non che contestaron. Bueno, máis que nada para aclarar ese punto, nos entonces en principio vamos a absternos e esperaremos o asunto. Venga, gracias. Moitas gracias. Pasamos a votación deste punto número 4 do orden do día. Votos a favor. 8 votos a favor. Votos en contra. 2 votos en contra. Abstencións. 6 abstencións, polo cal queda aprobado este punto número 4 do orden do día. Pasamos ao punto número 5, expediente 5678/2023, aprobación se procede do ditame de aprobación da encomenda á xestión á Mancomunidade do Concello Ría de Arousa, zona norte, para a realización das accións e tramitacións das licitacións recollidas na solicitude de axuda tramitada co expediente TUR Camino 2022-011. Primer turno de intervención. Gracias, señor presidente. Conxuntamente entre a Mancomunidade Barbanza Arousa e os concellos que a forman, dentro do marco do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia, solicitáronse uns fondos para poñer en marcha o Plan de Sostenibilidade Turística Barbanza Arousa. O acordo entre os concellos é que se encomende a xestión destos fondos, que ao final foron por un importe total de 1,5 millón, douselle unha cantidad a cada concello e unha cantidad á propia mancomunidade. Bueno, pois a encomenda de xestión é para que toda a xestión dos fondos para sacar adiante este proxecto a leve a cabo a propia mancomunidade, e así a ver se somos capaces de dotala cada vez de máis uso e de máis beneficio para todos os concellos e beneficiarnos todos dela, fundando un pouco o seu labor, e dándolle, se acaso, máis importancia da que hasta ahora xa ten. Moitas gracias. Segundo turno de intervención. No. Pasamos á votación deste punto número 5. Bueno, simplemente que aquí necesitamos maioría absoluta. Votos a favor. 8, 9, 10 votos a favor. Votos en contra. Abstencións. 6 abstencións, polo cal queda aprobado este punto número 5 do orden do día. Pasamos ao punto número 6, expediente 5622/2023, moción do Grupo Municipal do BNG en relación coa celebración do día 25 de novembro. Primer turno de intervención, sí, ten a palabra señor Suárez. Gracias, señor presidente. Ben, o BNG presenta esta moción con motivo do 25 de novembro e é unha moción que presentamos cada ano por esta data e seguiremos presentando mentre a situación non mellore, e para conmemorar esta data que, por desgraza, acarrea unha serie de cousas como o que actualmente vivimos neste contexto, nun contexto social do avance dos discursos machistas, negacionismo e banalización da violencia machista, así como tamén algo que lamentamos, o aumento dos feminicidios no que vai deste ano 2023. Temos que lamentar tamén que no ámbito do lecer e no ocio nocturno pois cada vez acontecen máis diferentes agresións sexuais múltiples. Supemos neste verán no caso nas festas do Porriño, logo Monforte, a última en Sarria. E relacionado con este tema, pois en febreiro do 23, xa moito antes do verán, por unha proposta do BNG, o Parlamento Galego acordou impulsar un protocolo específico para este ámbito, para este tipo de agresións sexuais múltiples, pero, por desgracia, continúa sen estar activado.
E de aí, pois, os acordos que recollemos nesta moción, relacionado directamente con este punto do protocolo que está sin activar, pois é instar a Xunta de Galicia a incrementar os esforzos na prevención e na loita contra a violencia sexual, acelerando os traballos encamiñados ao cumprimento dos acordos parlamentarios en materia de aprobación e aplicación dun protocolo de prevención e intervención fronte a agresións sexuais no marco do ocio nocturno. Outro acordo expresar o rexeitamento ante o avance dos discursos negacionistas e banalizadores da violencia machista. Outro punto é instar a Xunta de Galicia a incrementar os recursos económicos destinados especificamente á loita contra a violencia de xénero. Isto é algo que a Xunta non cumple, que recurrimos, é recurrente como acordo das nosas mocións, que é no orzamento total da Xunta un incremento de como mínimo que o 1% do total se destine a esta loita. E xa como último acordo, pois, a Administración local demandar do Concello de Boiro a posta en marcha dunha campaña específica sobre a violencia sexual no ámbito do ensino secundario para espallar o seu coñecemento entre a poboación máis nova, porque nos parece un tema moi importante e dadas os casos que se están dando últimamente, que hai que abordar canto antes. E como vedes, a demanda que facemos ao Concello de Boiro está relacionada coa prevención, e a ver se isto se lle dá mellor a este goberno que a intervención e o trato ás mulleres vítimas de violencia machista, porque xa como vimos no mandato pasado, o que é o trato non se lles dá moi ben, pois a ver se a prevención se lle dá mellor, porque o que é o apoio deixa bastante que desexar. E non é algo só o que diga o BNG, porque isto tamén o constatou fai uns días, a semana pasada concretamente, a Avaladora do Pobo cunha resolución na que insta ao Concello de Boiro a apoiar as mulleres vítimas de violencia machista. Pola miña parte, nada máis. Gracias. Moitas gracias. Segundo. Señor Treus, ten a palabra. Ben, bons días. Días tardes, é verdade. En canto a estas últimas comentarios da portavoz do BNG, vexome na obriga de comentar o seguinte. Os traballadores municipais traballan continuamente a servicio dos veciños e veciñas do Concello de Boiro e de outros concellos que veñen aos servicios del e, polo tanto, defender aos traballadores desta casa, que son os que atenden ás persoas e son os que van a seguir atendendo, e, desde logo, pode crearme cando digo que o servicio que dan en este concello os traballadores e as traballadoras fai que sea un dos mellores concellos que hai en Galicia. Despois, en canto especificamente á moción, temos que lamentar, efectivamente, que este tipo de cuestións relativas á violencia de xénero lamentablemente continúan aumentando. Existen datos que son públicos, que falan de un 8,3% de aumento de mulleres vítimas de violencia de xénero no ano 2022, e estes días coñecíamos outra serie de datos máis preocupantes, si cabe, cando falan e fan referencia a que o 23,1% dos rapaces xóvenes consideran que a violencia de xénero non existe, ou que 9 de cada 10 xóvenes saben ou fan mención a que recoñecen que ao redor seu pode existir, pero non fan ninguna referencia a eso. Coincidimos co BNG en canto a que a violencia de xénero é un dos problemas máis graves e complexos da nosa sociedade e, desde logo, trátase dun problema social que precisa da sensibilización desde institucións, administracións públicas, medios de comunicación e a sociedade en xeral. E, desde logo, non solamente en canto á violencia sexual, que especificamente que se fala en esta moción, sino que é un tipo de violencia de xénero, sino tamén a todas as formas de violencia ou, se cadra, as derradeiras, como poden ser as digitais e as económicas. Incidir tamén que en este Concello traballase desde eses principios normativos derivados dun principio informador e dun principio de transversalidade, no que traballamos desde todos os departamentos, todos os traballadores e todas as áreas, desde un punto de vista transversal á igualdade e á violencia de xénero, desde todos os departamentos municipais. E, desde logo, este Concello ten o compromiso de traballar pola igualdade e loitar contra a violencia de xénero a través de un sistema integral, como xa se leva facendo, de
tres líneas: a prevención, a protección e a recuperación da víctima. E, desde logo, creo, e ademais que temos experiencia en este tipo de eidos, cando somos capaces de implicar a toda a comunidade educativa desenvolvendo un proxecto ou enclave que é un exemplo máis, onde conseguimos sensibilizar a familias, a profesorado e alumnado de secundaria fronte ao machismo, fronte á violencia de xénero, fronte ás desigualdades por razón de xénero e a LGTBI-fobia, pero especialmente na moción que nos conleva hoxe a violencia de xénero. Coincidimos, polo tanto, na necesidade de continuar rexeitando desde o Concello de Boiro o avance dos recursos negacionistas, así como o propio rexeitamento contra o machismo e a violencia de xénero. Coincidimos na necesidade de que a Xunta de Galicia incremente os esforzos, pero tamén vexo necesario recordar e facer unha precisión. Todos os recursos son bons, pero é necesario que cheguen onde teñen que chegar. E son os servizos sociais, os servizos especializados e as forzos e corpos de seguridade eses primeiros servicios e equipos que traballan especialmente pola igualdade e pola violencia de xénero. Por lo tanto, creo necesario recordar aquí, en este momento, o seu traballo e a súa labor de disposición os 365 días as 24 horas do día, demandando tamén, polo tanto, máis recursos para eles e para elas. En canto ao cuarto punto, ao de demandar a posta en marcha de campañas específicas, lamento e vexo que o BNG non este ao día en canto ao traballo que se leva facendo neste Concello e as campañas que se levan a cabo, e cito varias, entre as actividades que se desenvolveron antes e se están desenvolvendo especificamente neste momento sobre violencia sexual, que desde logo, como xa dixen, é un tipo de violencia de xénero, está os obradoiros sobre saúde afectivo sexual de bo rollo, os obradoiros sobre sexualidade e tecnoloxía por non educar, os obradoiros de sensibilización en materia de xénero, as actuacións realizadas por Cruz Vermella e Renacer dentro dos convenios que esta entidade local ten con estas entidades, as actividades do propio programa Enclave, ás que antes me referín, e especificamente estes meses estamos adheridos, estamos realizando as campañas de suprime o control da Deputación Provincial, construindo diversidade tamén da Deputación Provincial e agresión off da Xunta de Galicia. En poucas palabras, xa traballamos, concellos, centros de ensino, especificamente a violencia de xénero e a igualdade, que ninguén dubide que, desde logo, é o que vamos e temos que seguir facendo, ou vamos a seguir facendo, xa que nunca é suficiente, nunca vai ser suficiente, polo tanto, continuaremos realizando actividades para, como xa mencionei antes, previr, protexer e recuperar, para enfrontar o negacionismo e o auxe da violencia de xénero e sexual, especificamente entre os máis xóvenes. Gracias, señor Ruiz. Segundo turno de intervención. ¿Alguien? Segundo. Sí, tenga palabra, señor García Díaz. Muchas gracias, señor presidente. Bueno, yo hubiese deseado que por parte del equipo de gobierno se promocionara una declaración institucional sobre el 25, sobre esta efeméride, ¿no? No ha venido, nos vamos a votar en contra por la carga política de la moción del BNG, sobre todo por lo tema, no, punto 2, o instar a Xunta de Galicia a incrementar os recursos económicos e dar unha serie de datos. Bueno, pois, eu teño que contestarlle, non vou ler os 8 folios que me mandaron de arriba, vou yo resumir, polo menos para contestarlle o punto 2, non? Será mellor, verdad? Pois nada, desde o Goberno da Xunta de Galicia quérese poñer en valor que as mulleres crean máis no sistema, que os corpos de seguridade que realizan os atestados policiais ou actúan directamente estean mellor formados e que a sociedade e contornas das víctimas máis concienciadas. Con todo, é preciso redobrar aínda máis os esforzos para facerlle frente á violencia de xénero, para previla e para facilitar ás mulleres que apadecen os instrumentos para rachar esta situación e acompañalas no proceso. As vítimas de violencia de xénero seguirán a contar con todos os apoios e as medidas de protección en Galicia. Estáse a reforzar a prevención e a sensibilización, sobre todo, da poboación moza. É o único camiño para avanzar. En 2023 reforzáronse e ampliáronse os recursos para as víctimas cun orzamento para combater a violencia de xénero que medrou o 14% hasta os 20,5 millóns. O Goberno galego destinou en 2023 á área de igualdade 44 millóns e medios de euros para a promoción da igualdade e a prevención da violencia de xénero. As víctimas da violencia de xénero contan en Galicia con todos os apoios
En medidas de protección, a Xunta traballa para que dispoñan de asistencia xurídica, acompañamento psicolóxico e social, acollementos e apoios económicos. Outorga apoios económicos e servicios ao longo do ano para garantir a súa independencia económica. En 2022 concedénos cerca de 900, a maioría 571 de pago periódico. Galicia é referente por dispor de unha axuda económica mensual e ininterrumpida todo o ano, coas que estas mulleres perciben hasta 800 euros mensuais e durante un período de 12 meses. De pago único para axudar a mulleres con maiores dificultades de inserción laboral, apoios aos fillos orfos desta lacra ou a mulleres que resultaron gravemente feridas. Os recursos de acollemento, pola súa banda, deron acubillo en 2022 a 351 personas, 130 delas menores en vivendas tuteladas en centros de acollida e no Centro de Emerxencia de Vigo. Estáse a ofrecer un tratamento integral de protección das vítimas da violencia no marco das competencias autonómicas. No eido do apoio psicolóxico contan cunha quenda de garda permanente que atendeu o ano pasado máis de 1000 personas. Desde Galicia requerimos máis medios humanos e materiais para que ninguna muller quede desprotexida. En canto no que respecta ao ocio nocturno, a Xunta de Galicia ultima o contido do protocolo de actuación contra agresións a muller no ocio nocturno, tras decidir ampliálo tamén ás persoas LGTBIQ+. Esta iniciativa o que busca, entre outros, garantir unha atención prioritaria á vítima. Unha vez que o contido do protocolo estea rematado, presentarase no Observatorio Galego da Violencia de Xénero e no Observatorio LGBTIQ+. Esta iniciativa do Goberno galego permitirá aos establecementos de lecer nocturno que se adhiran á actuación contar con as pautas preventivas e de actuación cando se produzca algún tipo de violencia contra as mulleres e ou persoas LGTBIQ+, nos seus locais facilitando unha resposta rápida, axeitada, eficaz e eficiente ante a mesma, evitando todo tipo de revitimización. Do que se trata é de sensibilizar e previr a cidadanía contra calquera tipo de violencia que sufran as mulleres e as persoas LGTBIQ+, que se potenciar a cultura de tolerancia cero ante calquera agresión discriminatoria nos espacios de lecer nocturno. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señor García Díaz. Pasamos á votación deste punto número 6 do orden do día. Votos a favor. 11 votos a favor. Votos en contra. 5 votos en contra. Por cal queda aprobado este punto número 6 do orden do día. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 7 do orden do día, o expediente 5478/2023, moción do Grupo Municipal do BNG de apoio ás reivindicacións laborais dos bombeiros dos parques de Boiro e Ribeira. Primer turno de intervención. Sí, ten a palabra, senadores. Bueno, anunciar o voto favorable do noso grupo a esta moción que se presenta, porque efectivamente é de xustiza para este colectivo de traballadores e traballadoras públicos que podan acceder ás condicións que lle corresponde como empregados dun servicio prioritario para a cidadanía do noso Concello. É evidente que unhas condicións dignas de traballo para este persoal redundan na prestación do servicio que dan aos veciños e ás veciñas en algo tan importante como é a nosa protección, como é a nosa capacidade de ter seguridade da vida, incluso. Por iso creo que é importante, especialmente a través destas ferramentas, que é un consorcio de ámbito comarcal, consorcio provincial e que presta servicio no ámbito comarcal, que ali están prestando nesta comarca e nas comarcas do conxunto do país este servicio. É importante que os concellos se manifesten apoiando as reivindicacións xustas destes traballadores e traballadoras. Non é a primeira vez que o noso grupo trae propostas deste índole de apoio ás clases traballadoras do noso país. E en este caso, nos sumamos á reivindicación, nos sumamos ao traballo, nos sumamos ao esforzo que está facendo este persoal para poder ter unhas condicións de traballo dignas e axustadas ao que corresponde como é un servicio
público. Por iso, o noso voto vai a ser favorable e aproveito para condenar tamén algúns atentados que se deron e algunhas situacións graves que se deron no ámbito das manifestacións realizadas por este persoal na defensa dos seus intereses de ámbito laboral. Muchas gracias, señora Dores Torrado. Señora Raquel, primer turno. O segundo. Bueno, pues o segundo. Vale. Sí, damos un pequeno tempo. Facer un pequeno receso? Non fai falta. O BNG, supoño que todo o mundo é coñecedor do conflito que está habendo nos corpos de bombeiros. Esta moción presentámola concretamente porque ademais o noso municipio é un municipio afectado. Presentámolo para os da comarca, para Boiro e Ribeira, e era en aras de os acordos que recolle a moción, que se resolvan a súa situación laboral, que se faga un convenio no que todos se sintan acollidos, e tuvemos noticias nestes días de que se vai a poñer en marcha unha negociación, eso esperamos, e que sexa satisfactoria para a parte dos traballadores que lle corresponde, que neste caso son os bombeiros. Presentámoslo evidentemente porque no BNG sempre estamos do lado dos traballadores apoiando e reivindicando os seus dereitos laborais, e neste caso é un deles tamén. Nada máis, gracias. Moitas gracias. Señor García Díaz, segundo turno, ten a palabra. Sí, moitas gracias. Bueno, esta é unha moción, esta é unha falacia. Mire, esta moción o que único que amosa é a desorganización do BNG. Los consorcios provinciais los consorcios provinciais de bombeiros están adscritos ás deputacións. Na Diputación da Coruña, da que forma parte do órgano de goberno o BNG, que é o seu vicepresidente, incluso no consorcio de bombeiros está un concelleiro de Brión, do BNG, e na Diputación de Lugo están de acordo e van da man ca Xunta e co PSOE. Eu entendo que xa en un momento preelectoral se intente facer política de todo. E non se trata deso. Mire, a realidade é que nesta ocasión é raro, eu entendo que sendo do PP ou dos BNG non me crean, non? Pero, bueno, poden preguntarlle os do PSOE. Desde o principio se lles ofertou un convenio aos bombeiros e que en principio aceptaron. E 2 ou 3 días despois chegaron, dixeron que non, trouxeron un convenio novo e se puxeron en folga indefinida. E hasta hoxe estamos aquí. Polo que eu sei, polo que me trasladan desde onte da Xunta, o acordo entre o BNG, o PSOE e o PP, e, bueno, neste caso a Xunta de Galicia, sigue sendo o mesmo, non ha variado nada en ninguna das diputacións. Entonces, eu creo que hai unha desorganización do BNG, do Parlamento, que é o que lle pasa a isto, porque onte fixeron unha, foi onte ou antonte, non recordo o día, unha pregunta no Parlamento. Creo que a señora Pontón non se fala moito cos da Diputación do BNG, porque quen lles ten que dicir, oiga, mire, es que temos un acordo no consorcio, non que nos representamos, que estamos na Coruña e estamos en Lugo. Entonces, eu creo que hai unha descoordinación e se trata de facer política de todo con tal de buscar un rédito electoral. Nos, hasta ahora, hemos sido leales ca Diputación, o cual agradecemos tanto os diputados do BNG e do PSOE que están na Diputación, que hasta ahora estuveron de acordo, hai un acordo marco, é máis, creo que en estes días se está elaborando unha segunda propuesta que se lle vai a presentar nos próximos días aos bombeiros para ver se así se desconvoca a folga. E, xa repito, eu creo que esta moción é un rédito electoral e amosa a desorganización do BNG, sobre todo, parece que non se falan, parece que non subiera o BNG da Diputación e o BNG que espera a señora Pontón nas próximas eleccións autonómicas. Nada máis. Moitas gracias, señor García Díaz. Sí, segundo turno, señor Outeiral, ten a palabra.
Bueno, boas tardes, noites a todos e a todas. Evidentemente, nos esperamos que este conflito se poda solucionar, como calquera negociación conflictiva, pero é unha negociación que se está levando desde outras administracións. Nos desexamos que os traballadores e a administración cheguen a acordo, pero en este caso, en esta moción, non estamos de acordo. Esta moción que se presenta, nos fixemos as nosas consultas na Diputación da Coruña, non teñen constancia ninguna desta moción, entonces nos, creemos que é unha moción que fai ao marxe o Bloque de Boiro, o Bloque Nacionalista de Boiro, iso que nos fai dudar da legalidade da mesma moción. Creemos que deben de estar en concordancia as administracións e nos estamos buscando toda a información, sabemos que están negociando que, como en calquera negociación dos traballadores, como a mesma que nós estamos levando a cabo, como levamos a consolidación e como estamos levando a RBT, sempre hai discrepancias e nós o que queremos é que o acordo sea o mellor posible, evidentemente, para os traballadores, pero que se negocie nas administracións que lle corresponde levar este tema. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, señora Outoiral. Pasamos a votación deste punto número 7 do orden do día. Votos a favor? 3 votos a favor. Votos en contra? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sí, 11 votos en contra, polo cal... Sí, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Sí. Me faltan 2. Sí, non hai. Somos 14. De 14, 3 a favor, 3 a favor, 11 en contra. Estoy de acuerdo. ¿Esto? Estoy diciendo que puedes decir. Claro. Eso es que falta. Me lo puedes decir. Sí, te lo digo. Venga, muchas gracias. ¿Hay alguna moción? ¿Algún grupo político ten alguna moción de urxencia? No? Vale, actividades de control, damos conta das resolucións da alcaldía e rogos e preguntas. Sí, a señora Dores Torrado. En época de Black Friday e de comezo da campaña navideña, fai casi 2 meses que roguei neste pleno que se dera solución ao tema da instalación dos postos de mercadillo vacantes, que hai espacio no mercadillo para poder ocupar persoas que teñen, vendedores ambulantes que teñen a necesidade de ocupar esas parcelas para prestar actividade comercial no noso concello e a día de hoxe aínda non está resolvo esta cuestión. Urxe que se resolva e en particular creo que debe de ser prioritario dende a área de Facenda ou de promoción económica a resolución deste problema a maior veridade posible, porque estamos á época do momento máis importante da actividade comercial do noso concello, que é a época de Nadal. Moitas gracias. Algo máis? Non? Sí, señor García Díaz. Sí, boas tardes. He tenido queixas de locales comerciales e de hostelería, supoño que serían polo tema do alcantarillado, por problemas de tanto chover e demais, porque parece que os roedores e cascudas un montón. Por aquí polo centro, pola peatonal e demais, se me queixaron varios tal, bueno, creo que a mellor hai que aumentar as fumigacións e toda esa historia, non? Creo que hai bastante, non? Hai un problema tal. E creo que tamén alá baixo, cerca da Plaza de Mancomunidade tamén tal. Vale, era nada máis que eso. Moi ben, pois nada, boas noites e hasta a próxima. Gracias.